Despois da decisión de onte de que a Comisión de Peticións decidise reexaminar o informe das rías galegas, motivo polo que nos congratulamos e polo que agradecemos moitísimo aos peticionarios por ter vindo aquí, por ter invitado estes anos, por ter enviado información, estar en contacto constante con nós para que sigamos mantendo vivo este tema, ¿no? E despois, bueno, pues desta nova noticia, temos o compromiso de pedirlle ao Estado e de pedirlle á Xunta de Galiza celeridade para que rematen o saneamento que tantos anos le van pedindo estes peticionarios aquí presentes, igual que o BNG presente aquí cunha delegación de 4 persoas das zonas afectadas, as que tamén lle agradezo moitísimo, a Xavier Pérez Iglesias de Vigo, Francisco Jorquera de Coruña, Tono Chouciño de Culleredo, o lugar da Ría do Burgo, e a Aria Beira do Concello da Coruña por estar tamén hoxe aquí acompañando. E, por suposto, a Sergio Regueira, en representación da Plataforma para a Defensa da Ría de Vigo, CIES, por tantos anos de loita, que non son 5, nin 10, son máis de 15, 26, corríxeme o presidente, e, por suposto, patrón maior da Cofraría de Coruña e a Secretaria Técnica da Cofraría, tamén por enviar información constante, por ter presentado esta demanda na Comisión de Peticións no ano 2011. Bueno, dende o Parlamento Europeo, as nosas iniciativas van ser as seguintes. Hoxe mesmo dirixireime ao Comisario de Medio Ambiente para solicitar unha entrevista para enviar de información actualizada, xa que onte a Comisión Europea recoñeceu non ter toda a información por parte do Estado e por parte da Xunta, e polo tanto queremos actualizarlle esa información, tanto polos peticionarios como pola que lle enviaremos tamén dende o BNG, e ao mesmo tempo queremos ter unha entrevista co comisario para transmitirlle a nosa preocupación polo saneamento das rías galegas. Xa non é só a ría do Burgo, a ría de Vigo, temos un problema tamén en C, temos un problema na ría de Viveiro, temos unha repetición dun incumprimento sistemático da Directiva Marco de Aguas e da normativa de saneamento. Senón non habería multas, como está vendo. E nos que preferimos rías limpas, saneadas, productivas, ecolóxicas e non multas. Dende logo, esa é o que levamos os anos defendendo. Como nos preocupa tamén que non se teña información actualizada, anunciamos tamén que en marzo organizaremos unha xornada sobre a Directiva Marco da Auga, tamén a que convidaremos a Comisión Europea, e dende hoxe tamén estades convidados a vir, porque os vosos son casos paradigmáticos, como decían onte os eurodiputados, casos paradigmáticos en Europa, e acabades de conseguir que se reabra un informe que estaba morto, que estaba parado, porque a día de hoxe non está saneadas completamente nin a ría do Burgo nin a ría de Vigo. Tamén, dende o Parlamento Galego, anunciamos que se van a pedir explicacións á Xunta de Galiza polo nivel de incumplimento de orzamentos, e instamos tamén, dende logo, ao presidente do Goberno a que amplíe de 8 millóns que acaban de anunciar nos orzamentos xerais aos 46 millóns que se necesitan para facer o dragado, non? O informe de 2013 anunciaba e pedía e reclamaba que o dragado da ría do Burgo tiña que estar feito con urxencia. 5 anos non é unha urxencia, houve tempo suficiente. Ao mesmo tempo, dende o BNG no Concello da Coruña, dende Vigo, contaramos despois aos compañeros e compañeras e dende Culleredo as distintas iniciativas. Eu agora quero darlle paso aos verdadeiros protagonistas, porque eu, ao fin e ao cabo, son unha intermediaria para denunciar o tema, unha persoa que ten preocupación polo seu país, deso tamén se trata un escano europeo, de defender as cousas do país e defenderlas até o final, de chegar sempre até o final para que se cumpla a normativa, igual que estamos facendo co caso do Albia, e queremos chegar ao final tamén do saneamento, porque viñeron moitos fondos europeos e non se pode permitir que eses fondos europeos non deran a un cumplimento efectivo, e queremos neso tamén equipararnos a Europa. E doulle a palabra, en primeiro lugar, a Sergio Regueira, da Plataforma de Vigo. Con brevedade, Sergio, porque sabemos que podemos estar aquí unha hora, pero temos un tempo límite até as 11.
Ben, bons días, gracias por volver a estar aquí. En primeiro lugar, desde a Plataforma pola Defensa da Ría Vigo, CIES, queremos agradecer a Ana Miranda o seu esforzo por traballar aquí no Parlamento Europeo, que deixo, como ben el aviso, se trata que fagan os eurodiputados, e queremos transmitir que nos vamos a seguir insistindo na necesidade de que as administracións públicas españolas, tanto españolas como galegas como locais, teñen que seguir facendo esforzos e facendo inversións para levar a cabo as obras necesarias que permita separar, que é un problema máis grave. Queremos isto, queremos recalcarlo, porque o problema máis grave que hai no saneamento integral da ría é que actualmente non existen redes separativas de aguas pluviales das aguas fecales, e queremos insistir en que iso ten que ser o prioritario, con independencia de que depuradoras antiguas teñan problemas, empecen a ter problemas, e que os propios ayuntamientos empecen a solicitar axudas e a novas construcción de depuradoras. Pero o problema fundamental para volver a recuperar ou recuperar ainda máis bancos marisqueiros e pesqueiros da ría, que iso supón postos de traballo e benestar para todos os cidadanos, tanto os cidadanos locais como os que nos visiten, de desfrute das rías e das zonas comuns. Por iso queremos agradecer e esperamos por parte das institucións europeas se lles dé un bo toque de tirón de orellas ás administracións españolas para que cumplan a directiva marco da agua, que entendemos que é do que se trata. Nosotros queremos deixar claro de que se tamén se fixeran as cousas como nos dicían onte algúns eurodiputados na comisión, nós non estaríamos aquí. Temos claro. Pero o que nos dixeron onte algúns diputados na comisión, españoles, por suposto, non é certo. Como non é certo, iso para nosotros é un insulto. Hai que decirlo así de claro. Nós non admitimos que nos dean leccións de técnicos nin de nada. Nosotros sabemos, temos técnicos que poden axudarnos, nos están axudando, pero non sabemos o que é a práctica diaria. E o que sille podemos decir a todos esos eurodiputados que teñen tanto interés, entre comillas, que non temos ningún problema, ou calquer outro, ou aos medios de comunicación, non temos ningún problema. Cando queiran comprobar onde están os problemas do saneamento da ría, que nos chamen e os levamos aos sitios exactos onde están eses problemas. Entón, a partir de aí, podrán opinar. Mentras tanto, creo que non teñen suficiente razón como para opinar da forma que o fixeron onte. Moitas gracias, nada máis. Que canto menos se fale, mellor. Bueno, buenos días a todos. En primer lugar, como es lógico, agradecerle a Ana Miranda todo el esfuerzo y el apoyo que prestó, el trabajo que realizó junto con su equipo, evidentemente, por poder nosotros estar aquí planteando este problema, que sigue siendo un problema a día de hoy, después de 5 años. Y bueno, indudablemente que el trabajo realmente está por hacer, no queremos negar ni mucho menos que se hayan hecho cosas, sí ha mejorado cierto tipo de cosas, canalizaciones, bomberos de agua, la limpieza de la ría es un poquito mejor, evidentemente, pero el trabajo realmente grueso está todavía a día de hoy sin ejecutar. Entonces nuestra petición, nuestra necesidad y nuestro interés es en que ese trabajo se haga y se lleve a cabo cuanto antes, por el bien de los mariscadores, por el bien del entorno, por el bien del resto de la sociedad que rodea la ría, con todo su perímetro. Y entonces no solamente se trata del tema de los mariscadores, que efectivamente es súper importante porque es de lo que viven, de lo que dependen sus familias y sus economías. Recordar que antaño, no hace tanto tiempo tampoco, vivían muchísimas familias de ellos, llegaron a vivir
800, como dice, hasta de las 2000, y en la actualidad es casi testimonial la gente que allí queda, con lo cual es una verdadera pena. Luego que, por otra parte, algunos parlamentarios que nos cuestionen o que medio ponga en duda lo que nosotros aquí venimos a decir, que no es otra cosa más que la verdad lo que aquí venimos a decir, como decía el compañero, eso es más que evidente y es súper fácilmente demostrable, basta con que ellos bajen de su escaño y se venga junto a nuestro, gustoso, nos llevamos a dar las vueltas que consideren oportunas, por la mañana, por la tarde, de día, de noche, les hacemos de taxista, les hacemos de guía, sin ningún tipo de problema. Y nos llevamos justito, como el compañero bien decía, donde está exactamente el problema. Y después ya pienso que no habría ni siquiera que decirles más nada, siendo mínimamente coherentes. Ellos veían con sus propios ojos lo que allí está sucediendo en una ría, tanto como en la otra, etcétera, etcétera. Y bueno, por mi parte creo que nada más, reiterar el agradecimiento a la Miranda y a todo el equipo que te rodea. Sí, bueno, evidentemente está el tema de los puestos de trabajo, que bueno, ya lo he comentado, que hace cierto tiempo allí vivían del trabajo ese como 2.800 mariscadores y mariscadoras, y en la actualidad pues allí quedan como alrededor de 80, pues simplemente como hacer una resta nos imaginamos la cantidad de puestos de trabajo que se han perdido, que por otra parte, si se una vez llevado a cabo y ejecutado el dragado y el restablecimiento de la ría a como debiera de estar, pues es innegable que esos puestos de trabajo podrían evidentemente volver otra vez a crecer. Muchas gracias. Tengo la palabra a don Chonciño de Culleredo, don Benegá, concelleiro actuante. Muchas gracias. Bueno, conte o que debo decir a comisión de peticións, que non aceptaba as excusas que poñían os intervintes dos grandes grupos españoles que decían que esa non era unha cuestión, por un lado, que non era unha cuestión de 15 días arreglar un saneamento dunha ría, non pasaron 15 días, pasaron 5 anos, e por outro lado, pois facer propostas de voluntad, non? De que xa este ano se dotaran algúns cartos máis no orzamento, etc. O que iso que dá o lugar o resultado que todos podemos ver onte, que é que non se cerra o expediente, non todo o contrario, reabre, se piden máis documentación de que é o que se está facendo para sanear a ría, e, en consecuencia, deixar o tema aberto. Creo que a boa noticia sería que non tuviéramos que ter chegado hasta aquí, pero a boa noticia sí que é que unha vez chegado hasta aquí, non, sea eficaz. E eu creo que onte vimos que era eficaz. Era eficaz porque a Comisión de Peticións deixa aberto o expediente de saneamento das Rías Galegas, no noso caso da Ría do Burgo, e polo que pide que lle aporten toda a documentación de como pensan cumplir efectivamente esas declaracións de voluntad que comentaban antes. Por tanto, a conclusión é que non podemos decaer tampouco os que estamos aquí, tanto os peticionarios, a Plataforma da Defensa da Ría do Burgo, o Bloque Nacional de Estado que sempre estuvo aí, non podemos decaer en esa demanda, e non vamos atrás, así, vamos a seguir con accións tanto institucionais como a nivel non institucional. Por a miña parte, nada. Abia Beira, concelleira do Concello da Coruña. Sí, pois desde o BNG da Coruña evidentemente imos seguir insistindo nesta cuestión, non? Porque ademais temos moi claro que o Estado español só se moveu digamos, a raíz das actuacións da Comisión de Peticións, non? Que grazas a Ana Miranda veu ali in situ, non? A Galiza a ver o estado das rías. A raíz disso foi cando o Estado español se moveu, empezou a mover ese proxecto de dragado, non? Que está estivo parado, non? Na súa parte do estudo ambiental, de impacto ambiental, e polo tanto
temos a convicción de que só se Ana Miranda, os peticionarios, premen aquí o botón de Europa e cando o Estado español pois move ficha, non? Polo tanto, somos moi optimistas do que pode sair desta acción destes días, non? Pola parte do Concello da Coruña seguiremos insistindo vía mocións para que se apoie pois esta petición e que se colabore, non, con esta petición, coa información que haxa que enviar, etcétera, etcétera, porque entendemos que a cidade da Coruña, como digamos, como a parte máis ampla da área metropolitana da Coruña, é unha grande afectada polo estado da Ría do Burgo e, polo tanto, temos que ser os primeiros interesados tamén en que isto se solvente canto antes. Nada máis. Francisco Corquera, de cada Coruña. Sí, bon día a todos e a todas, grazas por a vosa presencia, por tocar aí ser o menos de pie repetitivo posible. Decir que o venres pasado convocamos unha rolda de prensa na Coruña. En esa rolda de prensa enfatizamos que ante o anuncio de desbloqueo feito por parte do Goberno Central e a Xunta de Galiza, da regeneración da Ría do Burgo, que o esteiro da Ría da Coruña, o nacemento da Ría da Coruña, que ante ese anuncio éramos estéticos, necesariamente estéticos, tendo en conta todos os precedentes e tendo en conta a inconcreción dos compromisos, porque éramos estéticos porque se anuncia ese de desbloqueo para regenerar o que falta, que o fundamental, o a retirar e tratamento os lodos contaminados que existen no leito da ría. En primeiro lugar, ese anuncio vai acompañado de incerteza económica, os orzamentos xerais do Estado se consigan 8 millóns de euros para cometer unha actuación que vai ter un importe de 46 a 48 millóns de euros, consignación que ven precedida de continuos incumplimentos a hora de executar o que se contemplaba nos orzamentos xerais do Estado, e se pretende completar esa cantidade desviando fondos da Unión Europea que tiñan outro fin, que tiñan outro destino, a Edar de Santiago, para o cal é preceptivo autorización da Unión Europea, autorización que ainda non existe. Esta é a primeira razón que motivaba o noso escepticismo. A segunda razón, este acordo conleva a cometer a execución do levantamento e tratamento dos lodos, nos lodos nun tempo récord a hora de cumplir o horizonte temporal previsto. A Ría tiña está total absolutamente saneada no ano 2020, nun tempo récord, o cal introduce máis dúbidas sobre se será posible, sobre se se pode facer, ademais, con rigor técnico, con todas as garantías, tendo en conta, ademais, que falta un trámite fundamental para poder comenzar a executar, que a declaración de impacto ambiental. Ben, hoxe, creo que ese escepticismo que manifestamos o pasado venres queda reforzado. Queda reforzado despois de ver na sesión do Comité de Peticións de onte, como o Grupo Popular e o Grupo Socialista intentaron pechar o expediente, pechar en falso, algo que afortunadamente, gracias ao labor dos peticionarios, e gracias ao labor da eurodeputada Ana Miranda, e gracias tamén á intervención da presidenta do Comité, non se consigue. Afortunadamente, o expediente sigue aberto porque hai claras evidencias de que as recomendacións que emanaron da Comisión de Peticións siguen sin cumplirse. Frente a iso, teño que enfatizar que o Bloque Nacionalista Galego non vai parar hasta conseguir ver regenerada unha ría que é fundamental non só para recuperar a imensa capacidade productiva da Ría do Burgo, non só para conseguir que volva a dar traballo dúas familias como de uno pasado, sino para que sexa un espacio verde, que sexa un auténtico pulmón ecolóxico ao servicio dos máis de 400.000 habitantes da comarca da Coruña. Nese sentido, imos seguir prestando todo o noso apoio á Confraría de Pescadores, a Agrupación de Mariscadores, a Plataforma en Defensa da Ría do Burgo, para conseguir este fin, para evitar a vergoña de que a Ría do Burgo sexa algo semellante ao que era a Ría de Bilbao nos anos 70
e 80, un dos espazos marítimo terrestres máis contaminados de Europa, e imos a redoblar a presión institucional tamén recabando pronunciamentos de todos os concellos ribeireños da Ría do Burgo, o Concello da Coruña, o Concello de Culleredo, o Concello de Cambre e o Concello de Oleiros, e tamén un pronunciamento do Parlamento Galego. Por a miña banda, nada máis, e moita gracias. Señor Pérez Iglesias, do BNG de Vigo. Ben, bo día, moito obrigado por estardes aquí. Eu, en nome do BNG de Vigo, que quero é agradecer e reconhecer o enorme traballo que durante moitos anos está a desenvolver a Plataforma en Defensa da Ría de Vigo e que permitiu que onte na Comisión de Peticións do Parlamento Europeo se denunciase e se acreditase que na Ría de Vigo, a pesar dun investimento faraónico, en palabras dos eurodeputados Pepe Blanco e Millán Mon, como foi o da estación depuradora ou da nova depuradora da cidade de Vigo, con máis de 200 millóns de euros de investimento, unha parte importante financiados a cargo de fondos europeos, na Ría de Vigo se siguen a verter augas non depuradas, non? A través deso que se denomina alivios, por falta da capacidade desa mesma estación depuradora de asumir o caudal de augas. E que tamén volveu a acreditarse que, malia ese investimento faraónico, na ría se siguen a producir verteduras contaminantes de carácter industrial, non só na contorna dos polígonos, sino tamén na contorna da área portuaria. E diante desa situación, que eu creo que ilustraba moi ben o portavoz da Plataforma de Defensa da Ría de Vigo, Sergio Regueira, cando dicía que 10 anos despois seguimos a ter os mesmos puntos de emisión de contaminación, de verteduras contaminantes prácticamente inalterados. Diante desa situación, as autoridades tanto española como o Goberno Central, como a Xunta de Galiza, como o propio Concello de Vigo, pois viran as costas, non queren atender esa realidade e non se lles quere dar unha resposta. Para non ser clamoroso ese desinterese cando se ven uns orzamentos xerais do Estado onde se consignan 0 euros para completar o saneamento da Ría de Vigo, malia esta realidade palmaria que toda, non só toda a cidade de Vigo, sino o conxunto dos concellos da Ría de Vigo coñece, non? Que se sigue a verter auga non depurada e que se siguen a verter augas contaminadas da cidade. Nese sentido, nos dende o BNG que exiximos é que ten que haber un compromiso real por parte do Goberno do Estado, que ten que ter traducción xa nos orzamentos xerais do Estado para este 2019, aprovisionando unha partida destinada non só a completar o saneamento sino, e a regeneración da Ría de Vigo, sino tamén a acometer, e unha histórica reivindicación do momento ecologista da cidade, a acometer un estudio integral do estado real da Ría de Vigo, do seu estado en termos tamén biolóxicos e da calidade das augas, non? Que é unha cuestión que normalmente se nega a cometer o propio Goberno do Estado. Ten tamén que haber un maior compromiso por parte da Xunta de Galiza, que vemos que nesta cuestión actúa como unha cómplice activa, sin despregar ningún tipo de medida, sin instar ao Goberno do Estado a tomar ningún tipo de actuación, e ten que haber actuacións tamén a nivel municipal. Onte quedou de manifesto que un dos elementos que fana, que impide que esa estación depuradora millonaria poida asumir e realizar correctamente a súa tarefa, é que non se adoptaron as medidas tamén necesarias no que a recollida de augas, co separación de augas pluviais das non pluviais, e que ten que haber tamén medidas no que a rede de saneamento de Vigo, que vemos tamén con sorpresa como por parte do actual Goberno Municipal non se ten ningún interés en facer. Máis nada, agradecer e reconhecer non só o traballo da plataforma, como dicía, sino tamén o enorme traballo realizado pola nosa eurodeputada, que, dende logo, conseguiu ante unha primeira victoria que o Parlamento Europeo vai seguir vixiante para asegurar que as autoridades española e galega fagan o que non están a facer, que atender a nosa vida. Bueno, moitas grazas a todos os participantes. Tamén a delegación de prensa galega que viu hoxe aquí. Aproveito para lamentar que a televisión pública do meu país non nos seguira nestes 2 días. Creo que tamén hai unha cousa que hai que decir públicamente, que non estén hoxe aquí cando están os medios de todas as partes, e aparte, bueno, decímolo públicamente sempre, hoxe non é venres, pero defende a galega sempre, ¿no? Temos agora un turno de preguntas rápido para que queira dirixirse aos peticionarios ou a algún dos compañeros ou a mí. Se non tedes dende prensa galega ou dende as corresponsales. Micro. A ver. Así, escoitase. A reunión que vamos a manter
comunicación que se lle vea nese momento vai pasar a Comisión Europea, a Comisión de Peticións, ou é unha reunión informativa, bueno, pues para que este un pouco a tanto do que está a pasar. Gracias. Bueno, pola nosa parte, dirixirémonos como deputada ao comisario para ter unha reunión co comisario sobre esta problemática, dado que a propia Comisión Europea recoñece onte que non tenga información suficiente para trasladar a información que temos vía as plataformas e vía as cofrarías, con datos, con elementos técnicos. O que queremos é que nos acompañedes a esa reunión, non queremos ir sós, queremos que veñan as propias plataformas e asociacións. En segundo lugar, a propia Comisión de Peticións vai a pedirlle formalmente ao Estado e á Xunta información sobre o estado das rías e trasladará esa cuestión directamente tamén ao comisario. Mira, hai un precedente moi claro, que foi a nosa reunión tamén coa comisaria de transporte, no asunto do Alvia. Hai un precedente moi claro, é dicir, é vinculante cando a comisión quere que sexa vinculante e cando, bueno, pues como no caso do saneamento das rías galegas, no saneamento de diversas estacións depuradoras que se abriron procedimentos de infracción por incumplimento, precisamente no ano 2011. Nos non queremos multas, nin queremos procedimentos de infracción, o que queremos é que se saneen as nosas rías e que estén limpas, depuradas, productivas, ecolóxicas, pero sobre todo que non se malgaste o diñeiro como pasou. Alguna pregunta máis? Bueno, moitísimas grazas tamén ás corresponsais e tamén a Reper, que hoxe por primeira vez pues, sabemos que está nunha rolda de prensa nosa, por menos. E agora simplemente faremos a fotografía e xa nos vamos, ¿vale? Thank you.